Boas tardes de novo dende Santa Comba, desde o pabellón da Fontela, onde se siguen disputando as finais dos campeonatos, da disputa dos campeonatos de Liga das diferentes categorías do fútbol sala galego da Real Federación Galega de Fútbol. Esta última final disputana o fútbol sala feminino Castro e as escolas deportivas Pollo Pescamar en busca do título de Liga de Campioas da categoría cadete feminina. Acaba de comenzar o encontro no que figuran por parte do fútbol sala feminino Castro con número 1 Aroa García, con número 2 Irene Suárez, o 8 Carla Teijeiro, o 13 Zoe Vidal, 16 Aroa Rodríguez, 18 Lucía López, 22 Mara Eiros, 24 Karen Sá, 32 Uxía Fernández, 33 Mencía Eiros e con número 40 Antía Corral. O equipo está dirixido por Sergio Veiga e Carmen Tojo. O equipo do Pollo Pescamar está composto polas seguintes xogadoras: co 1 forma Marta Barreiro, o 2 Elena Blanco, número 3 Irene Rozas, 6 Ángela Blanco, 7 Lía Allestarán, 8 María Anteza, 9 Sofía Rozas, o 10 Iria Tilbe, 11 Sara Penas, 12 Sara Iglesias, 14 Andrea Rial. O equipo está dirixido por Kevin Noda e Yaiza Fernández. O encontro está arbitrado polos colexiados Fernando Martínez Pose, Jairo Mosteiro Varela e Carlos González Pardal. Aproveitamos estes primeiros minutos no que o marcador non se move para agradecer o Concello de Santa Comba, a Xunta de Galicia, Múnich e resto de colaboradores que se poderán levar a cabo estas finais en concentración do Campeonato Galego de Clubes.
marca Aroa Rodríguez. Fútbol Sala Femenino Castro 1, Pollo Pescamar 0. 13 minutos 20 segundos para que finalice esta primera parte.
Castro que pon o segundo no marcador a prol das lucenses. Fútbol sala femenino Castro 2, Pollo Pescamar 0. Quedan 7 minutos da primeira parte desta final da Liga Cadete Feminina.
no pabellón da Fontela na final da Liga Cadete Feminina entre Fútbol Sala Femenino Castro e Pollo Pescamar, con resultado a favor das lucenses por 2-0. De momento valen os 2 goles anotados por Aroa Rodríguez por parte do cadro de Castro. Vémonos na segunda parte con máis Fútbol Sala Feminino.
Reanudas o encontro no pabellón da Fontela entre Fútbol Sala Feminino Castro e Poio Pescamar. Recordamos o encontro na primeira metade terminou con resultado a favor de Castro de 2-0, cos goles de Aroa Rodríguez. Veremos nesta segunda metade se o Poio Pescamar é capaz de darlle a volta ao marcador e darnos emoción nesta tarde de fútbol sala que levamos, recordamos, todo o día no Concello de Santa Comba cas finais das diferentes categorías das ligas galegas.
nas filas do Pollo Pescamar. Gol de Lía que recorta distancias nesta segunda metade cando quedan 14 minutos. O gol de Lía pon o primeiro no marcador do Pollo. Fútbol Sala Castro 2, Pollo Pescamar 1. Chegou hat-trick para Aroa Rodríguez, terceiro da xogadora lucense, que volve a poñer distancia no marcador para o Fútbol Sala femenino Castro. 3-1 cando quedan 9 minutos e medio desta final de Liga Galega Femenina na categoría cadete.
tempo morto no pabellón da Fontela. Continúa dominando o encontro por 3-1 o fútbol sala femenino Castro, pero o Pollo Pescamar non tira a toalla e sigue traballando, esforzándose nesta segunda meta para lograr o empate que lle dé acceso a ese título de campeonas de Liga Cadete Femenino. De momento, a falta de 3 minutos e 17 segundos, o fútbol sala femenino Castro por diante, técnicos dando as últimas instruccións de cara a este tramo final do partido. O adestrador do Pollo Pescamar, Kevin Noda, que aguanta hasta o último segundo para dar instruccións ás súas xogadoras, que poñerán o balón en xogo seguramente cunha xogada de estrategia, balón parado, que veremos se dá resultado para o Pollo Pescamar.
Ramusano, derradeiro minuto de encontro. O Pollo Pescamar intenta agora xogar con porteira xogadora nestes últimos intres de encontro para levantalo. Vemos se a estrategia de sale ben o cadro da delegación de Pontevedra. 44 segundos para o final, balón en posesión do fútbol sala femenino Castro. Atención agora a contra do Pollo. O balón lía. El balón que acaba en saque de esquina prol do Pollo Pescamar. E termina o encontro no pabellón da Fontela. Temos a campeonas da Liga Galega Cadete Feminina, o fútbol sala femenino Castro. Excelente tempada do clube lucense, que se proclaman este ano campeoas tanto na categoría xuvenil, cadete e alevín. Gran tempada das xogadoras lucenses. Noraboa ao fútbol sala femenino Castro por este novo triunfo na Liga Galega Cadete Femenino, e tamén darlle a noraboa a excelente tempada das xogadoras do Pollo Pescamar, que quedan subcampeonas da Liga Galega Cadete Femenina. Noraboa a ambos equipos por esta gran final. Noraboa a todos e todas as participantes nesta gran xornada de finais de ligas galegas de base da Real Federación Galega de Fútbol. Moitas gracias tamén ao Concello de Santa Comba por facer posible acoller este tipo de eventos, e o resto de patrocinadores e colaboradores da Real Federación Galega de Fútbol, a Xunta de Galicia en Múnich. Terá lugar agora a entrega de trofeos para as campeonas desta e subcampeonas desta edición da Liga Galega Cadete Femenino na tempada 2021-2022. Moitas gracias a todos e todas por estar con nós durante toda a xornada aquí en Santa Comba, a xente que estivo aquí no pabellón e a xente que nos seguiu a través das redes sociais e da nosa canle de YouTube. Gracias a todos e todas. Enhoraboa de novo ao fútbol sala femenino Castro e resto de campións das diferentes categorías. En infantil femenino, Pollo Pescamar, en Benxamín, o Gano Magoga e Escoruxo. En prebenxamín, o grupo Casa Paco 81. En a categoría infantil, o Club del Mar San Amaro. Moitas felicidades a todas e a todos, noraboa, e deixamos ca entrega de trofeos para campeoas e subcampeoas. Vémonos.